É un viño parragués. Sabes por que se chama así? Porque é o que se fai cos vagos da parra. Ata aquí fácil, non? Sí. Antes, cando o único que había do viño era a gana dil, e non había sulfatos, nin xofres, nin como a quen di onde botalos. Onde botalos, sí. Non. Cando non había nin ribeira, rico era o que tiña unha boa parra. Ben abrigado ao norte, pa que non lle levara o demo caxeada. Caxeada, sí. E orientado ao sur, pa que polo día chupara ben sol, e madurara así como é debido. Porque con uvas verdeñás, pouca merda faz. Mira como amigo meu non me fai mal. Así que, se andas suelto, non lle botes a culpa ao viño, oiche. Bueno, vou indo que ti aínda tes aí pa un cacho. Non. Non que? Que non peches que a fogo. Ah.